Moi boas. Esta semana en Orixe Calidade seguimos moi pendentes da brotación, das condicións climáticas e do mildio. Tamén estaremos na inauguración da nova tenda agraria de Forbi en Meaño. Repasaremos as últimas cifras de exportación da denominación de orixe Rías Baixas e tamén toda a actualidade do sector na última semana. Benvidos. Cuando estamos solos, cuando nos juntamos, cuando gana nuestro equipo, cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip, para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi. Fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Esta semana nas Rías Baixas cumpriuse a coñecida como regra dos 3 deces, é dicir, a que indica cales son as condicións meteorolóxicas que favorecen a proliferación do mildeu, xermolos de 10 centímetros ou superiores, precipitacións de 10 litros por metro cadrado e temperatura media por riba dos 10 graus. Malia que aínda non apareceron manchas de aceite nas follas, os técnicos insisten na necesidade de estar moi atentos á evolución das plantas. Non hai que alarmarse, pero sí observar as vides para tallar un posible brote da enfermidade. Estas choivas, e sobre todo as que tuveron carácter tormentoso, que foi en algunhas zonas máis que noutras, son moi favorables ao mildeu. Que pasa? Que tamén coincideu que ata de agora non choveu apenas e hubo temperaturas frías. Entón, xa nestas dúas últimas noites e algunha das pasadas sí que se cumpriron as condicións para mildeu, pero como tamén despois hai baixadas de temperaturas mínimas, digamos que non hai un risco exagerado. En todo caso, como sempre dicimos, en estas cousas nunca se pode prever a súa totalidade, porque con que se cumplan as condicións nun oco da viña, pois xa podería aparecer a mancha. Desde a Estación Fitopatolóxica do Areiro insisten en lanzar unha mensaxe de calma. O risco non é inmediato. Agárdase en próximas xornadas que baixen as temperaturas nocturnas, un factor que axudará a que non se desenvolva o mildiu. Polo tanto, aínda se pode esperar para tratar. Sí que é certo, insisto, hubo tormentas en algúns sitios, eso favorece a aparición do mildeu, e o que a recomendación máis lóxica é que se vixíe. Evidentemente, que se trate de detectar a mancha, non temos un risco moi exagerado, entón poden esperar,
pero si se poñen nerviosos, que fagan un tratamento. Eso sí, é importante que como vai a estar o tempo aínda inestable, que empreguen un produto sistémico ou un penetrante, para que non se lave coas choivas. Rosa Pérez asegura que en xeral o estado sanitario das viñas en Rías Baixas é bo. A marxe de vixiar esa posible aparición do mildeu, esta campaña non detectaron nas parcelas que seguen ataques alientados de pedroulo nin doutros patóxenos. O que sí comezaron a colocar son as trampas para o seguimento do ciclo da polilla. Nos xa estamos empezando a colocalas, e de feito no aviso da semana pasada xa se comentou que era bo momento para colocalas, aínda que tamén vamos a decir que é simplemente para facer o seguimento. Na primeira xeración de polillas non é necesario tratar prácticamente en ningunha situación, é unha cuestión máis de ver como está sendo, como empeza o ciclo, nada máis. Pero bueno, si é conveniente, e tamén xa se poden poñer trampas amarelas para os cicadélidos, aínda que de momento tamén é pronto. Insisto, a enfermedade en estes momentos na que hai que centrarse é o mildeu, e xa digo, tampouco exagerando. Rosa Pérez confirma que este ano a brotación leva certo atraso con respecto á pasada campaña, pero asegura que en xeral o proceso estáse a desenvolver de xeito homoxéneo dentro de cada parcela e o nacemento dos sacios evoluciona favorablemente. No actual estado da vide, é recomendable protexer os viñedos contra o mildeo cun funxicida sistémico que protexe incluso os crecementos posteriores ao tratamento. Así mesmo, hai que protexer contra o idio e os posibles ataques de acariose. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Foi un proxecto que sempre estivo en mente dende que as cooperativas Martín Codax, Pacuelola, Ortumia e Orsal se decidiron a poñer en marcha hai 7 anos a tenda agraria Forbi no polígono industrial de Cambados. O establecemento daba servizo aos viticultores de toda esta zona de Cambados, Ribadumia e arredores, pero os produtores do entorno de Meaño quedaballes máis a desmán. Despois de meses de xestións e intenso traballo, esta mañá abriu ao público a segunda tenda Forbi, situada en fronte á Casa do Concello de Meaño. Moitos dos socios de varias cooperativas da zona de por aquí pois reclamaban un pouquiño un establecemento máis cerca, máis cómodo das súas explotacións, entonces foi polo tema que surgiu a oportunidade, era o momento de facelo. En Meaño ofrecen os mesmos produtos e servizos que na central de Cambados, dende abonos ata fitosanitarios, sementes, produtos de limpeza ou ferramentas e traxes de traballo. Abrir campos. No tema de cerca da vendimia, pois fanche falta tixeiras, fanche falta caixas, fanche falta guantes, fanche falta cubas, fanche falta barricas, entonces abrimos un pouquiño ese campo. Despois abrimos outro pouquiño campo, tema de ferramentas para a poda, para o atado. Pois para a poda, pois tixeiras eléctricas, tixeiras manuales de distintas medidas, atadoras eléctricas de varias marcas, un pouquiño a demanda que nos pedían os agricultores. E agora as últimas incorporacións foron un pouquiño de ferretería, parte de droguería e sobre todo agora un pouquiño de tema de jardinería, o día a día que nos demanda un pouquiño os propios agricultores. Pero se por algo destaca Forbi é polo seu servizo de asesoramento técnico. Os profesionais das tendas informan e aconsellan os produtores que se achegan ás súas instalacións sobre os produtos máis axeitados pro que necesitan. Se ben é certo que é unha iniciativa que partiu das grandes cooperativas vinícolas e agrícolas do Salnés, calquera produtor pode achegarse e beneficiarse deste servizo técnico, sexa un non socio de Martín Codax, Pacuelola, Orsal ou Ortumia. A idea un pouquiño é que Forbi ten que chegar a toda a población que queira do Salnés, o que queira, agricultor pequeno, agricultor mediano, agricultor que non ten experiencia, que só ten 4 lechugas e 4 tomates na casa, queremos chegar a todo o mundo, e asesoramento a todo o mundo, a calquer persona, trátase absolutamente por igual. Ademais deste asesoramento en tenda, as cooperativas traballan tamén na promoción de xornadas informativas sobre cuestións de interese pro sector, como a que convocaron este xoves en Cambados xunto a Condes de Albarei. Damos moitos tratamentos fitosanitarios, pois un pouquiño incidir na nova normativa que saiu a día de hoxe, e un pouquiño que nos expliquen técnicos da Xunta e técnicos de distintas empresas que nos digan realmente como está a situación da normativa a día de hoxe, porque penso que é unha cousa que temos que incidir moito, sobre todo polo ben de toda a xente, non só da persona que aplica, sino da xente que pasa polo lado das persoas que aplican, fauna acuícola,
temos que cuidar sobre todo o medio ambiente, que é o que nos importa, o que realmente vai ser o futuro para a xente que ven detrás. Incidencia especial se está a dar na información sobre a aplicación de produtos fitosanitarios co carné, que será obrigado a partir do próximo mes de novembro, así como as inspeccións exixidas para as máquinas de aplicación. Falarase un pouquiño do que xa entrou en vigor e do que vai entrar en vigor, sobre todo con respecto aos carnés de aplicador, a partir do 25 de novembro deste mesmo ano, do 2015, o das revisións, as ITVs das máquinas de aplicación de fitosanitarios, que teñen que estar todas con unha revisión feita antes do 25 de novembro do 2016, que se vai a facer con esas máquinas, teñen que estar inscritas no Roma, que se pode facer se non están inscritas, bueno, un poquinho dudas que realmente todos temos, unha persona a outra podelle comentar así algo, pero realmente a normativa está aí. Para tratar estes temas convidaron a varios expertos do ámbito público e privado. José Manuel Rodríguez, xestor de compras e vendas de produción vexetal do conglomerado de cooperativas del agro e encargado de inaugurar o evento. Mercedes Espasandín, responsable do Rexistro Oficial de Maquinaria Agrícola e da Inspección Técnica de Equipos de Aplicación de Produtos Fitosanitarios da Xunta, a que se lle encargou explicar as novidades legislativas na materia. Para falar das leis sobre usos sostibles en materia agroalimentaria, convidaron a Francisco García, xefe de Agricultura Sostible de Singenta. Para tratar aspectos prácticos do cultivo da viña, citaron o xefe de expertos de campo de Singenta, Eleuterio Málaga, mentres que o responsable de funxicidas desta empresa, Hugo Soares, se lle encargou amosar o catálogo de produtos da firma para a viña. A denominación de orixe en Rías Baixas segue a aumentar as súas cifras de negocio en exportación e pecha 2014 con máis de 7 millóns de botellas vendidas nos 5 continentes. O mercado exterior representa xa o 28% das vendas da DO, malia que o volume de viño vendido no exterior descendeu algo máis do 1%, medrou o seu valor nun 1,07%, o que amosa, segundo o Consello Regulador, o posicionamento que a marca en Rías Baixas está a cadar nos principais países nos que exporta. Estados Unidos segue a cabeza como principal destino de exportación para a denominación, acaparando o 83,43% do total de vendas no exterior. Séguelle Reino Unido con máis de 700.000 litros e dous destinos que aumentaron as súas compras de Rías Baixas no ano pasado. Alemanha cun incremento do 14,67% e Holanda que medrou case un 80%. Ademais desta boa marcha das exportacións, a denominación tamén aumentou no 2014 o número de litros cualificados. Ascenderon nun 12% con respecto a 2013, o que deixa o total o peche do exercicio en 19.390.000 litros. Fíxate ben neste produto, vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, xestas, mimosas, toxos. É selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. A Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas amosase moi preocupada ante a posibilidade de que o Pleno do Parlamento Europeo aprobe unha resolución que obrigaría a incluir nas etiquetas das botellas de viño alertas sanitarias como as que figuran nos paquetes de tabaco. A medida incluiría tamén a retirada dos fondos para campañas de promoción de consumo moderado. Esta resolución sobre a nova estrategia pro alcohol na Unión Europea xa recibiu un primeiro visto e prace o pasado 31 de marzo na Comisión de Medio Ambiente, Saúde e Seguridade Alimentaria da Cámara Comunitaria. Dende o sector vitivinícola critican que esta medida iría en contra da liña de apoio ao consumo responsable que se viña mantendo e só contribuiría a estigmatizar un produto, o viño, que é natural. O Consello de Ministros aprobou na súa última reunión un real decreto polo que se modifica a normativa sobre potencial de produción vitícola e amplía ata o 1 de xuño o prazo para presentar solicitudes coas que transferir dereitos de plantación de viñedos.
A nova normativa comunitaria eliminará o réxime de dereitos de plantación a partir do 31 de decembro deste ano e substituirá o polo de autorizacións a partir do 1 de xaneiro do 2016, polo que os viticultores están nestes intres ante a última campaña na que se permiten realizar transferencias de dereitos de plantación. A data límite ese 1 de xuño. A Unión Española de Catadores xa puxo data para a 29ª edición do Concurso Nacional de Viños Novos, os Premios Baco. Será o 27 de maio, polo que a partir do próximo martes 28 de abril ábrese o prazo de inscrición para participar. Os produtores terán ata o 20 de maio para anotar as súas elaboracións. Serán avaliadas por 50 xurados seleccionados pola Unión Española de Catadores mediante catas cegas. Os destacados faranse coas distincións de grandes bacos de ouro e de prata. Cunha media de 25 a 30 asistentes por sesión, a Ruta do Viño en Rías Baixas amósase moi satisfeita pola acollida que tiveron as 4 catas que organizaron entre este mes e o pasado. Citas dirixidas polo sumiller Nacho Costolla e o barman Pedro Sestallo, desenvolvidas 2 en Vigo e outras 2 en Pontevedra, nas que os asistentes aprenderon a degustar distintas elaboracións da denominación de orixe en Rías Baixas, maridadas con produtos galegos de calidade. O último viño lanzado ao mercado por Martín Kodax, o Rías Baixas Vindel, vén de ser premiado pola Guía de Viños 2015 da Semana Vitivinícola como mellor viño branco. A elaboración acadou 97 puntos, a máis alta cualificación na categoría de viños brancos, a que concorrían 370 elaboracións. Aquí rematamos o noso repaso á actualidade do sector vitivinícola. Volvemos o próximo xoves con máis novas e máis reportaxes. Pasen moi boa semana. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono é como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.